Pois, ben, porque empecé a escribir, pois eu creo que un pouco como a todos, non? Porque me apetecía, basicamente, porque me gusta. Pero se debo facer unha análise máis fonda, eu diría que existen tres razóns fundamentais. Un pouco pola paixón que sinto pola poesía e pola literatura en xeral, por necesidade e tamén por prazer. A paixón que sinto pola poesía é algo que está dentro de min dende que era moi nena. Cando me iniciei lendo poemas curtos para nenos pequenos, nunha enciclopedia que nos regalou meu pai, a miña irmán e máis a min, estaba en castelán, era a enciclopedia do mundo dos nenos, non? A partir de aí empezaron outras lecturas, xa de poesía un pouco máis complicada, e de prosa tamén, non? Entón, entre os meus poetas favoritos hai tantos que, bueno, non sei, nomealos a todos vai ser complicado. En castelán gustame moito Huidobro, Vallejo, Ril, bueno, estranxeiros Rilke, Bukowski, por exemplo, Cavafis, Pessoa, e despois tamén toda a xeración do 27, sobre todo Lorca, con Poeta de Nova York, que é un libro que me parece fascinante. Bueno, hai tantos, Miguel Hernández, Goitisolo, León Felipe. En galego, gústame moitísimo do século XIX Rosalía de Pondal. De Pondal eu destacaría a súa forza, que para min é moi importante na poesía, e de Rosalía, sobre todo, a verdade poética. De Rosalía, quería dicir tamén que cando a lín por primeira vez sendo adolescente, gustoume, pero se cadra non sentín plenamente, non a sentín plenamente como poeta, quero dicir. Fixen unha segunda lectura das súas obras xa con 30 e algo anos, e para min foi como un recoñecemento dunha poeta que non souben apreciar suficientemente nas primeiras lecturas. Creo que nela hai unha verdade tremenda, unha forza e unha humildade que eu valoro moito nos poetas, non? Porque creo que a sensibilidade ten que ir ligada a isto. Despois hai outros poetas, algúns vivos, outros que xa non o están, desgraciadamente, que me gustan moito, como Manuel María, que me parece un poeta doce, tenro, Uxío Boneira, encántame. Simplemente é un poeta que traballa moito a fonética, telúrico. Eu non me sinto poeta telúrica, sin embargo, sinto moito a súa poesía, non? Gustoume moito os Seidos. E despois tamén Ferrín, non? É unha persoa que admiro, e sobre todo polo vocabulario que ten. Creo que é algo que eu, por exemplo, non podo disfrutar de tantas palabras, porque, bueno, fui un castelán falante, agora son neofalante, entón non teño esas palabras patrimoniais que el coñece, non? Despois, bueno, hai moitísimos, Manuel María, Marica Campos, Ana Torres, María Xosé Queizán, Fernán Bello, Cácamo, son moitísimos. E todos eles influíron en min, e non podería dicir estes máis, estes menos, porque están aí como nunha bola dentro da miña cabeza, no subconsciente, e agroman cando escribo. Aliméntome deles, e estoulles moi agradecida porque me proporcionan momentos de prazer moi grande. Despois, a parte desta paixón pola poesía, tamén a necesidade, non? Eu creo que había dentro de min algo que latexaba moi forte, non sabía moi ben o que era. Eu sempre digo que tiña un poema na barriga. Eu creo que saiu cara fora como facendo tránsito intestinal ao revés, e saiume pola boca en forma de palabra escrita, e cando vin o primeiro poemario nas aforas sentínme bastante satisfeita e decidín que tiña que continuar escribindo, e de momento é o que fago. E despois, por prazer, debo dicir que teño unha relación, se cadra, algo interesada, egoísta coa poesía, porque me permite exorcizar medos, emocións, pálpitos, senreira, amor, ciúmes, todos os sentimentos posíveis, e aparte me permite sentirme ben, non? Porque cando escribo disfruto realmente. Non me gusta facer cousas que me desagradan, como a todo o mundo, non? Entón, se realmente non me gustara, pois non podería facelo, porque o pasaría mal. Eu non fago cursiños de informática, porque non me gustan os aparellos cargados de botóns, e mira que para escribir utilizo un ordenador, pero teño uns coñecementos así elementais, e, bueno, procuro superarme, pero non é unha cousa que me guste. Sin embargo, coa poesía non me sucede isto, e creo que iso é o mellor de todo.